Xornada de gala no Congreso polo Día da Constitución. A Carta Magna celebra 47 anos e faino cun clima convulso nun ambiente político moi tenso. Os socios de goberno, independentistas e nacionalistas, non acudiron aos actos e tampouco fixo Vox. Sánchez e Feijóo xuntos pero non revoltos. Ambos aproveitaron para botarse en cara os incumprimentos da Constitución. No deja de ser curioso y paradójico que aquellos que dicen que España camina si no es ya una dictadura, o bien sean los nostálgicos de la dictadura franquista, o bien sean aquellos que son herederos de esa dictadura franquista. En estos 47 años nunca hemos tenido un gobierno que degradase tanto las instituciones y que atacase tanto la Constitución española. Ponte da Constitución pasada por auga, pero son moitos os que seguen escollendo Galicia para desconectar. O dato de ocupación nestas xornadas festivas na comunidade rolda o 75%. As luces do Nadal de Vigo ou a Coruña están entre os destinos que rozan o cheo. Para quen prefire interior, a Ribeira Sacra é das favoritas. En breves lles contamos as zonas máis demandadas. Sábado festivo, establecementos abertos. Combinación perfecta para que esta tarde os centros comerciais estiveran así, ateigados de xente, que máis e que menos ia buscando algún agasallo pro Nadal. ¿Piensa comprar los regalos de Navidad? Pues regalos para toda la familia, ¿no? Para mi padre, para mi madre. Pues mucha gente, a mí me está mareando un pouco, pero... E hai unha hora estreouse o que están a ver, o espectáculo de luces do estaleiro de Navantia, en Ferrol. A iniciativa une o patrimonio industrial da cidade ca celebración do Nadal. Lámpadas que brillan dende os históricos guindastres para que gocen veciños e visitantes. Logo ensinámoslles máis detalles. Saúdos, que tal? Boas noites. Neste Día da Constitución conmemóranse os 47 anos de vixencia da Carta Magna. Como é habitual, o Congreso dos Deputados celebrou un acto no que estiveron distintos persoeiros. Presidente do Senado, presidenta do Congreso e xefe do Estado Maior foron os encargados de presidir o izado da bandeira de España, que conta cunhas dimensións de 4,5 metros de longo por 3 de ancho sobre un mástil de 12 metros. A Constitución está de aniversario, sopra 47 candeas. Desfile dos 3 exércitos e da Garda Civil. Desta vez non sobrevoou o ceo a formación Mirlo polo mal tempo. O Congreso volveu vestirse de gala. Pedro Sánchez, o presidente do Goberno, acudiu aos actos nun ambiente moi convulso onde a corrupción centra a actualidade política cunha mensaxe sobre a Constitución como exemplo de democracia. España vive hoy uno de sus mejores momentos de la historia democrática. Outros protagonistas da xornada, os alumnos de primaria, que leron algúns dos artigos da Constitución en alemán, francés e italiano. La liberté d'enseignement est reconnue. Nunha cerimonia dedicada a Europa en o que Armengol recitou versos da galega Miriam Reyes, que acadou este ano o Premio Nacional de Poesía. Non quero aprender a chamar as cousas polo seu nome, nesta lingua. Llamar a las cosas por lo que significan implica decir precisamente que Europa es mucho más que un organismo supranacional, mucho más que un continente. Os que faltaron, os habituais, os grupos nacionalistas, independentistas e Vox. E pouca presenza tamén desta vez dos líderes autonómicos, só acudiron 5. O acto desenvolveuse sen incidencias, moita seguridade no entorno do Congreso, 300 axentes e equipos de emerxencia que velaron polo 47 aniversario da Carta Magna. Pois este aniversario está marcado pola crispación entre o Goberno e a oposición. Nas declaracións dos distintos líderes políticos maniféstase ese ambiente tenso. Núñez Feijóo acusa o Goberno de ser o que máis ataca a Constitución. Pedro Sánchez, pola súa banda, nomeou os nostálxicos da dictadura, polos que aseguran que España se rompe. Sánchez reivindicou a boa marcha da economía española. Vivimos, dixo, o mellor momento da democracia. Fixo ante os que definiu como profetas do desastre e os que aseguran que España se rompe. Y no deja de ser curioso y paradójico
que aquellos que dicen que España camina si no es ya una dictadura, o bien sean los nostálgicos de la dictadura franquista, o bien sean aquellos que son herederos de esa dictadura franquista o pactan con estos nostálgicos de la dictadura franquista. A súa chegada, o presidente do goberno evitou referirse aos casos de corrupción ou o de Francisco Salazar. Despois, de forma informal, negou que o PSOE encubrira a Salazar. Sobre este último, Núñez Feijóo dixo que Sánchez sabío e tapouno. O líder popular referiuse ao actual goberno como que máis atacou a Constitución. En estos 47 años nunca hemos tenido un gobierno que degradase tanto las instituciones y que atacase tanto la Constitución española. Tanto la separación de poderes como la igualdad de los ciudadanos ante la ley y la neutralidad de los poderes públicos. Dende Sumar, Yolanda Díaz fixe un chamamento a defender as institucións e referiuse ao artigo 47 da Constitución, o que defende o dereito á vivenda. Actuar en algo que es principal, que es bajar los precios de la vivienda de alquiler en nuestro país. Podemos lamentou o retroceso en dereitos. Desde Podemos hoy, pouco que celebrar, por no decir nada que celebrar. Nos actos de hoxe non estiveron os deputados de Vox. Nosotros no vamos a participar de ninguna celebración con un gobierno que está absolutamente cercado por la corrupción. E tampouco representantes dos partidos nacionalistas. Pro presidente da Xunta, hoxe celébrase o acordo que fixo posible na nosa convivencia en liberdade, estabilidade e progreso. Nunha mensaxe nas redes sociais, Alfonso Rueda afirma que a Constitución española recoñece a diversidade territorial e garante o noso autogoberno. O presidente destaca tamén que Galicia seguirá defendendo unha España plural e con dereitos para todos. Pois pro Bloque Nacionalista Galego, nesta data non hai que celebrar unha Constitución que ameaza o pobo galego. Nun acto no Panteón de Galegos Ilustres e baixo o lema Viva a Nación Galega, a portavoz nacional do BNG enxalzou a figura de Castelao e a fundación do Partido Galeguista. Reivindicou novamente a Castelao como primeiro presidente autonómico de Galicia. Denunciou, ademais, que o actual sistema que establece a Constitución ataca a lingua galega e busca o monolingüismo. Reclamou tamén un novo estatus político que supere o sistema de autonomías. Non podemos celebrar unha Constitución que nos nega, que limita os nosos dereitos e aspiracións na que non collen os nosos soños e que pon trabas ao desenvolvemento e ao benestar. A secretaria xeral do PPDG asegurou este sábado que o único partido constitucionalista en Galicia é o Partido Popular. Paula Prado asegura que o PSOE vulnera a diario a Carta Magna o non presentar orzamentos, non respecta a separación de poderes e o aliarse cos maiores inimigos da Constitución. Entre eses inimigos, a secretaria xeral citou o BNG, que quere rachar ca lei fundamental buscando a división e independencia de Galicia. Prado facía estas declaracións na comida de Nadal organizada polo PP de Curtis. A Constitución é a gran defensa da igualdade, da liberdade e o Partido Popular somos o único partido constitucionalista que hai hoxe en Galicia. O Partido Socialista xa demostrou que non lle importa a Constitución nin a respeta e o Bloque Nacionalista Galego tampouco quere a división, a independencia de Galicia e iso, pois, lóxicamente non cabe na Constitución. A Generalitat encargou investigar todos os laboratorios que traballan co virus da peste porcina africana na zona onde se detectou o foco. O presidente Illa subliñou, porén, que nin se confirma nin se descarta ningunha hipótese sobre a orixe do gromo. A raíz do informe do Laboratorio de Referencia da Unión Europea en Madrid que apunta a que o virus de peste porcina detectado en Barcelona pode vir dunha cepa que se emprega en estudos experimentais de vacinas, a Generalitat encargou auditar de forma preventiva os 5 centros que traballan con estes microorganismos na zona onde se detectou o foco, por se saiu de algún deles. El informe nos dice que no podemos descartar ninguna hipótesis y, por tanto, por nuestra parte activamos ya esta revisión de instalaciones y esta revisión también de protocolos, ¿no? No podemos confirmar nada, no podemos descartar nada. De momento confirmáronse 13 casos de peste, todos en xabarín silvestres e dentro da zona cero na Serra de Barcelona. As granxas de cochos que hai no perímetro de vixilancia establecido, de 20 kilómetros, mantéñense libres da infección e a partir da semana que ven poderán empezar a sacrificar os animais para consumo interno, como demandaban. Las 55 granjas que están en esta zona de riesgo, con
un número aproximado de 80.000 animales, pues pueden ponerse a disposición del consumo humano, siguiendo los protocolos, y podrán comercializarse en el mercado español con total seguridad, con total seguridad, y esto se va a ir haciendo de forma progresiva. Un milleiro de policías e persoal de emerxencias están despregados para impedir que a poboación acceda ás zonas naturais acotadas, que inclúen 5 parques naturais e afectan actualmente 91 concellos. Ao tempo, decenas de efectivos peitean os montes para limitar os movementos dos xabaríns e retirar os cadáveres dos infectados. Facer batidas no lugar nestes momentos non está recomendado. La recomendación de la Unión Europea es que estos animales molestarlos el mínimo posible. De momento no quieren que estos animales salgan y que huyan de aquí. Da evolución do foco dependen só na provincia de Barcelona 11.000 postos de traballo repartidos entre granxas e matadoiros. En plena irrupción da peste porcina africana nas granxas de Cataluña, esta fin de semana realízase en Galicia a maior parte das matanzas tradicionais do porco. É un xeito rutineiro e antigo co que se enchen as despensas de moitos consumidores para todo o ano, ademais dunha cita para xuntárense moitas familias. Ca aparición dos brotes localizados de peste porcina na zona catalá, o sector amosa unha grande preocupación pola situación. Con todo, dende os servizos sanitarios e veterinarios aseguran que malia a inquedanza existente, as matanzas pódense efectuar con total tranquilidade. A peste porcina africana é unha enfermedade que baixo ningún concepto afecta ao ser humano. É dicir, no hipotético caso de que se fixera un embutido, bueno, pois se consumira, o ser humano non lle pasaría nada. A xente pode seguir matando o porco para casa con total tranquilidade, como sempre se fixo. Pois doar tamén é un moi bo agasallo para este Nadal. As reservas diminúen pola vaga da gripe e outras enfermidades víricas e por iso a Axencia de Doazón fai un chamamento. Hai algúns grupos que se atopan baixos, en especial, precisase aumentar as previsións do A positivo, o A negativo e tamén do B negativo. Iso sí, sen descoidar o cero negativo e tampouco o cero positivo. Teñan en conta que diariamente son necesarias 500 doazóns de sangue. A vindeira semana, as unidades móviles estarán percorrendo varios puntos da comunidade. Teñen máis información no código QR que atopan nas súas pantallas á dereita. E mentres, nos hospitais galegos levouse a cabo a convocatoria extraordinaria de vacinación para a cativada de entre 6 meses e 11 anos. Entre o venres e o sábado estaban citados máis de 33.000 nenos para inmunizalos fronte ao virus da gripe. Este chamamento completa o programa piloto que se desenvolveu nos colexios con doses intranasais e que permitiu inmunizar case a metade da poboación infantil. Estas convocatorias teñen por obxectivo ampliar a taxa de vacinación fronte á gripe. Ata o de agora, máis de 750.000 persoas xa recibiron a dose. Todo o que sexa protexer os nenos, pois nunca está de máis. Xa vacinamos o máis pequeno, que ten 3 anos, e agora a este de 6. Están moi acostumbrados a que os vacinen, pero sempre son pinchadas, e isto levano moito mellor, porque veñen a facer un lavadiño de nariz, como un sueriño, e para eles é unha maravilla. A Policía Nacional continúa investigando a morte dunha muller en Madrid que se precipitou esta mañá dende un 10º andar xunto cos seus 2 fillos de 3 anos. Os 2 pequenos xemelgos sobreviviron á caída e ingresaron con feridas moi graves nun centro hospitalario. Aínda que o lugar desprazáronse os efectivos de emerxencias do SAMUR, xa só puideron confirmar a morte da muller, de 48 anos de idade. Fontes da investigación descartan un caso de violencia de xénero e apunta cara ao suicidio da nai. O Ministerio de Sanidade lembra que existe o teléfono 024 para unha atención especializada para as persoas con ideas suicidias. É gratuito, confidencial e está disponible a calquera hora do día e do ano. A Premio Nobel da Paz, María Corina Machado, líder da oposición ao réxime de Nicolás Maduro, anunciou que estará presente o vindeiro mércores en Oslo para recoller o galardón. Hoxe houbo concentracións en diversas cidades españolas, tamén en Galicia, en apoio á política venezolana. A convocatoria realizada por membros de 20 Venezuela, o partido da Premio Nobel da Paz, estendeuse a unhas 200 cidades en máis de 20 países. En España, Madrid e Barcelona acolleron as movilizacións máis numerosas, coas que os venezolanos da diáspora queren amosar o apoio a Corina Machado e a súa loita. Al momento en que ella lo recibe en sus manos, todos los venezolanos en Venezuela y todos los venezolanos alrededor del mundo estaremos recibiendo el Premio Nobel de la Paz en nuestros corazones, porque es el comienzo del retorno de la democracia y la libertad a Venezuela.
Compostela e Vigo foron as urbes galegas onde se celebrou a marcha en que os participantes portaron lanternas, como acontece na cerimonia da capital noruega. El premio Nobel ha sido un impulso grandísimo para lograr el objetivo que tenemos todos los venezolanos, que es la libertad. Y está muy bien merecido porque la lucha ha sido, llevamos 26 años en esta lucha. O Instituto Nobel anunciou que Corina Machado acudirá á cerimonia de Oslo malia a incerteza de se puidera retornar a Venezuela, onde agora vive na clandestinidade. Pois o secretario xeral do Partido Socialista Unido de Venezuela asegurou este sábado que o país está nunha revolución pacífica, pero non nunha revolución desarmada. Diosdado Cabello fixo esa afirmación nun contexto no que denuncia como ameaza a despregadura aeronaval dos Estados Unidos no Mar Caribe. Pola súa banda, o ministro de Defensa de Venezuela asegurou que as Forzas Armadas están listas para responder a quen se atreva a agredir. Nosotros tenemos que estar mosca, pendiente, ofensiva permanente. Y el presidente siempre le ha hablado, tal como el comandante Chávez, claro a nuestro pueblo. Nosotros estamos en una revolución pacífica, totalmente pacífica, pero no es una revolución desarmada. Cuba enfróntase a unha grave e histórica crise sanitaria marcada pola falta de medicinas e un aumento de diagnósticos erróneos. Así o denuncian pacientes e persoal médico do país caribeño. Os hospitais están colapsados e o número de falecidos medra cada día. Cuba sofre unha vaga combinada de enfermidades. O chikungunya, o oropouche e diversos virus respiratorios están agravando a situación asistencial. Por outro lado, o propio goberno cubano advertiulle á poboación que 2026 será un ano difícil. Refírese sobre todo á situación enerxética do país. O ministro de Enerxía dixo na televisión pública que a falta de combustible seguirá provocando apagóns periódicos en toda a illa. A dependencia do petróleo venezolano e o deterioro crónico do sistema eléctrico complican aínda máis a situación, deixando os cidadáns ante un panorama de incerteza. Cristian Hernán John Granadino, máis coñecido como Chucky, foi detido en Lima, no Perú. Estaba requerido pola Xustiza Española e permanecía incluído na listaxe dos máis buscados a nivel mundial pola Europol. É o asasino da adolescente Silvia Rodríguez Fernández, acontecido ese asesinato en 2010 no municipio madrileño de Leganés. Chucky estivo prófugo durante 15 anos baixo unha identidade falsa no país sudamericano. Foi localizado pola policía grazas aos labores de intelixencia e verificación biométrica. A través de los canales de cooperación internacional se incorporó al fugitivo al pacto de Interpol, que impulsa la detención de fugitivos de mayor calado, y en la lista de los más buscados de Europol. En el día de ayer, las autoridades peruanas informaron que habían logrado identificar a Cristian, que utilizaba una afiliación falsa con la que habría estado viviendo en Perú desde su ida de España tras matar a Silvia. Esto que van ver aconteceu na Torre de Londres. Aquí exhíbese un dos tesouros máis preciados do Reino Unido. Activistas de extrema esquerda lanzaron contra a vitrina que contén as xoias da coroa con pota e mostaza. A protección do vidro evitou consecuencias maiores. Hai, polo de agora, 4 detidos. E o temporal que azouta a Grecia dende este xoves deixa danos importantes ao este de Atenas. As chuvias torrenciais anegaron barrios enteiros e o aumento dos ríos arrastrou varios coches e pontes. Os bombeiros tiveron que rescatar dúcias de persoas atrapadas nas casas e nos vehículos. Nas zonas costeiras, as estradas estiveron pechadas ao tráfico e aínda que hoxe as chuvias foron remitindo, así se ve dende o aire a situación que deixaron. Rexistráronse máis de 130 litros de auga por metro cadrado. O outono galego deste 2025 foi máis cálido e máis húmido. No último informe climatolóxico de Meteo Galicia, a comunidade rexistrou neste último trimestre unha temperatura media de 14,8 graus, unhas poucas décimas máis do habitual. E a precipitación media tamén foi un chisco superior, de 467 litros por metro cadrado, destacando aquí especialmente o mes de novembro, ca borrasca Claudia, que deixou moita auga en tan só 6 días. Chuvia que non para tampouco nesta ponte. A enchente do río Louro, o seu paso polos municipios pontevedreses de Tui e Porriño, obrigou a cortar parte do camiño portugués e a sinalizar un itinerario alternativo. A fronte que atravesa Galicia trouxo chuvias intensas en toda a comunidade. Pola tarde, houbo aviso amarelo por chuvia na provincia de Pontevedra, con acumulados de 40 litros por metro cadrado en 12 horas. Na costa, o aviso é laranxa, con ventos fortes e ondas que superaron os 7 metros de altura. No domingo, a situación seguirá a ser complicada, con avisos amarelos e laranxa na costa por temporal no mar.
Pois con esta previsión, a xente segue escollendo Galicia para quedar ou vir de ponte. A ocupación hoteleira na comunidade está entre o 70 e o 80%. Cidades como a Vigo ou a Coruña rozan o cheo. Outros prefiren escapar da costa. Verónica e José cambiaron as Rías Baixas polo interior, están a pasar esta ponte nunha casa rural en Taboada. Teñen a chimenea, gustanos moito o ambiente, falar coa persoa da casa e disfrutar pois este tipo de turismo. Somos moi habituais das casas rurais e gustanos moito o tema comida, o tema do entorno, da natureza. Atractivos dun turismo rural cun alta demanda estes días. É certo que hai algunhas casas que xa pecharon a tempada, pero realmente, pois, por exemplo, as 78 casas que estamos ofrecendo o outono gastronómico, pois, en xeral foi un outono moi bo. E agora mesmo, pois, esta ponte, eu creo que é un notable, digamos, tirando alto. En zonas como a Ribeira Sacra falan de máximos históricos con case 7.300 reservas diarias. Ao ser unha ponte curta, a maior parte son de Galicia, pero tamén de comunidades próximas. Pero temos xente de Madrid, temos xente de León, temos xente de Asturias. Sorprendidos, porque se os outros anos estábamos ao 100%, este ano incluso tuvemos máis chamadas que outros anos para intentar reservar. Nin as dificultades para atopar aloxamento. En Nayarit non había, pero bueno, aquí, bueno, es verdad que teis completo ahora tamén, Nin o tempo botou para atrás aos visitantes, aínda que con menos aglomeracións. Nos esperamos este tempo porque es Galicia, pero he de decir que hace más frío en Madrid, Nos hubiera sorprendido lo contrario, o sea que veníamos a esto también. Pues principalmente la gastronomía, es un aliciente muy bueno, y luego el paisaje. Tranquilidad. A ocupación media en Galicia está entre o 70 e o 80%, aínda que hai cidades como Vigo ou a Coruña con diferentes eventos estes días que soben do 90%. Ponte festiva para a desconexión, pero en moitas cidades semella ser un sábado máis, un día normal, porque este é un dos festivos no que os comercios poden abrir as súas portas. Imos en directo ata un centro comercial. Andrea Otero, moito movimento por aí. Sí, pois precisamente o Vialia de Vigo é un deses centros comerciais que permanecen ategados durante esta fin de semana. O mal tempo aliouse con estes espazos que permanecen abertos a pesar da Ponte da Constitución e, de feito, este luns 8 de decembro van estar abertos así como a todos os domingos dende agora ata que remate o Nadal a mediados do mes de xaneiro, e tamén fano precisamente para incentivar e favorecer esas compras dos agasallos de Nadal nun dos momentos de máis consumo do ano. Sendo festivo con mal tempo e ás portas do Nadal, a previsión de que a xente aproveitase os centros comerciais para pasar esta tarde cumpriuse. En este segundo día extra que abre o comercio, os consumidores decidiron adiantar as compras, sobre todo de agasallos. Pues regalos para toda la familia, ¿no? Para mi padre, para mi madre, para mi hermano y un poquito de los pijamas de ese de Navidad y poco más. Para fazer compras, para ir ver as luzes dos Chaves de Vigo, como é que dizer, e para passear também. Vamos a comprar los regalos de Navidad y más o menos ver las luces luego. Pero non só se ven os centros comerciais para mercar, porque no Nadal hai encargos que chegan do máis aló. Realmente venimos a entregar la cartita de Papá Noel, que los niños ya tenían ganas de entregarla, porque este año no le vino el elfo de Navidad y quieren que les venga el elfo de Navidad. E entre tantas encomendas foron aumentando os visitantes. Pues mucha gente, a mí me está mareando un poco, pero joder, pues no, pero está bien, está bien. Xunto coas luces, ese é outro dos elementos característicos desta época, o de verse algo asoballados polas multitudes, que tamén aproveitan os días libres para as compras. Os veciños de Toén xa están na procura do Gordo de Nadal. Trátase dunha iniciativa da Asociación de Amigos do Patrimonio deste Concello Ourensán que leva 4 anos agochando participacións e décimos da lotaría. O obxectivo do xogo, ademais de entreter, é dar a coñecer a riqueza natural e cultural do municipio. Desta volta son 4 décimos e 90 participacións as que hai que buscar, parte delas en 2 localidades de Barbadás. Casa non son, tellado non teño, mas que ia antigamente ver xogar os mozos. Ben sabe onde me deteño. Xogar os mozos ten que ser o campo de fútbol das Herdes, que era o antigo campo de fútbol que había aquí. Miriam e Fran analizan as pistas na procura das participacións que se agochan nesta zona de Moreiras. Que antes había un campo de fútbol, pues decidimos vir aquí arriba. Sí, edificacións cerca había 2,
sí. Que é unha caseta antigua que había aí abaixo, e, bueno, aquí o depósito da auga. Primeiro fomos á caseta, non atopamos nada. E continuaron a busca ata que hora e cuarto despois de publicarse as pistas. Vou mirar aquí. Anda, mira, está aquí. Desagochábamos o 10º directamente, a participación da lotería directamente. E como había xente que non avisaba de que había atopado, o que agora facemos é agochar a pista plastificada e por detrás o teléfono de contacto. Cada pista destas, hai 20 por todo Toén, dá dereito a 2 participacións de 4 euros cada unha. Ademais, hai outras 4 que nos levan directas a un 10º. Se atopamos o 10º, hai bastante afición co tema da búsqueda do bordo. Xa mañá encontramos varias personas buscando tamén unha maneira de conocer o pueblo. Ese foi o obxectivo co que naceu este xogo que comparten coas localidades de Sobrado e Ventraces no lindeiro concello de Barbadás, en total 90 participacións. Como hai varios expertos xa dentro dos veciños que localizaban moitas, quixemos poñerlle un pouquiño máis difícil. Así a todo agardan que nun par de días estean todas localizadas. Atopado o número, agora só queda agardar a sorte. Sobre todo que sea o gordo. Que número ten que tocar? O 76.153. As mellores mans do futbolín compiten esta fin de semana na capital do Deza, no torneo máis antigo de España. E o Campeonato Nacional Presas de Lalín, no que participan alrededor de 400 equipos. As mans máis áxiles e máis expertas do futbolín compiten neste torneo. Rapidez, defensa, compenetración co compañeiro, forza, un pouco de todo. Arredor de 400 equipos participan no Campeonato Nacional Presas de Lalín, que destaca por ser o máis antigo e prestixioso deste xogo de mesa. Este torneo levase celebrando 28 edición, 29 anos. O da pandemia non se celebrou. É o torneo máis antigo que se sigue celebrando en España. Inicialmente facías itinerante sempre neste puente por toda España, agora últimamente os últimos 4 anos faise fijo en Lalín. Xóganse dúas modalidades, en parado e en movimento, onde a bola, como nesta partida, nunca se pode reter. En calquera das dúas categorías din que o nivel é moi alto. Nos hemos apuntado a las dos, en movimiento, que es la modalidad que jugamos en Zaragoza, y ya que estamos aquí, pues intentaremos hacer algo en parado. Hay mucho nivel, sobre todo por el norte, que es donde más está esta mesa, hay mucho nivel, mucho nivel. Yo llevo años compitiendo y me he recorrido prácticamente toda España y aquí es donde más hay. Nos gusta, además, nos gusta el ambiente y en Galicia siempre es más guay. O campeonato, mañá coa modalidade de parado, continuará disputándose no Lalín Arena durante toda a fin de semana. Pois xa comentábamos antes que un dos destinos que esta fin de semana está case completo é Vigo. As súas luces de Nadal son a excusa perfecta para pasear polas rúas da cidade e tomar algo quente no seu mercado. Iria Soengas, cal é o ambiente por aí? Pois hai moita xente na rúa porque, David, segue sen chover e a noite préstase para subir as atraccións, visitar os mercados ou simplemente pasear para descubrir cada recuncho iluminado. O máis complicado está a ser deixar o coche porque a ringleira para subir a Nora é case tan longa como as que se formaban nos aparcadoiros do centro, a maioría cheos dende hai horas. De feito, activouse o plan especial de tráfico ante a previsión dunha masiva afluencia nesta ponte e boa falta que está a facer. A cidade está teigada dos que chegan sobre todo dende o resto de España e de Portugal e que veñen pois en grupos pequenos, pero tamén en excursións organizadas para gozar de todo canto pode ofrecer Vigo no Nadal. Esta quería ir a Budapest y le dije, no nos vamos a ir tan lejos, nos vamos a ir a una ciudad española donde haya muchas luces de Navidad, así que nos vamos a Vigo. Tamén cantaron, son increíbles. Aquí está moi ben, o peor é esperar tanta cola, para do resto, ben. Vimos falar nas luzes de Vigo e decidimos vir ver. Todas as luzes, todo... E o comer, o pulpo é muito bom. Estamos a gostar muito. Os espanhóis son muy simpáticos. Es muy bonito y está muy bien decorado. Está muy chulo. Y de todo, porque en cada sitio es verdad que al final la gastronomía, hemos visto un poquito de patrimonio, mañana nos queda Santiago. Pois do sur imos cara ao norte. Os guindastres do Porto de Ferrol comezan a brillar dende hoxe, un espectáculo que inclúe a parte máis industrial da vila na celebración do Nadal. Demetrio Morenza.
Sí, unha forma distinta de alumiar o Nadal. Víamos agora mesmo nesta reportaxe como estaba Vigo, e aquí en Ferrol, a parte dos alumiados que hai por todas as rúas, tamén Navantia hoxe quixo sumarse un ano máis con estes guindastres que a verdade que resultan espectaculares e chamativos, con esas luces que, por certo, durante 4 minutos, ás 8, ás 9 e ás 10, con un espectáculo de cambios de luces e tamén con música que, vexo sí, para poder escoitala, a mesma Navantia xa informa dun enlace para poder escoitalo no teléfono móvil, ao mesmo tempo que se pode disfrutar dun espectáculo, como dicíamos, que non pasa desapercibido. Lucen eses guindastres que deixan de ser esas ferramentas, esas máquinas que sirven para mover certas cargas e se convirten noutra cousa. Aí cada un ten a súa imaginación para disfrutar, como dicíamos, tamén nestas datas de Nadal, algo tan propio de Ferrol como son os guindastres de Navantia. Grazas, Demetrio. No mes de decembro, dende hai uns anos, en Galicia, en outras zonas de España, estamos vivindo un fenómeno moi curioso durante as tardes das fins de semana e a dos días festivos. Falamos do turismo para ver as casas que están decoradas por Nadal. Centos de persoas collen o coche e van visitar as vivendas que nestas datas abren ao público, convidándonos a entrar en paraísos de luces LED de cores. Estamos en Outeiro de Rei, na parroquia de Sobrada. Aquí, unha en fronte da outra, dúas vivendas abren as portas para que os visitantes poidan ver máis de preto a decoración do Nadal, na que os donos levan traballando máis dun mes. Hai anos que empecé con isto, claro, empecé con un pouco, e agora vou aumentando, cada vez aumento máis, vou facendo figuras, hasta que, hasta que o momento non sei, hasta onde pararei. Manuel debuxa no chan as figuras que ten na cabeza e despois vainas facendo realidade con ferro e recóbreas de luces LED. Cantas luces haberá aquí? Boa, non sei. Bastantes, pero agora non sei. Perdín a cuenta xa. E cantos cartos metidos? Oi, eso xa tampouco, perdín a cuenta. En fronte da casa de Manuel está a de Cristina. Aquí tamén case todo está feito artesanalmente, mesmo a caseta do Pai Noel, construída reciclando palés. Sempre me gustou desde pequenas navidades, a decoración. Empecei pouco a pouco e cada vez foi a máis. Cristina está encantada cos centos de persoas que lle pasan pola casa estes días, un novo tipo de turismo. A xente anímase a salir e a xente anímase a decorar tamén algunha máis. Antes casi non subía ninguna, hora cada vez vense máis casas adornadas. Aquí prestaríamos que xa se puxese toda a aldea, non? Sí, sí me gustaría que estuvera toda a aldea. As que máis admiran este traballo son as centos de familias que se desprazan para ir vendo as casas. Es que nos gusta mucho pues, todo lo que es las luces y todo esto. Que se está formando un turismo de casas. Sí, sí, es cierto, sí. Y todos los años gustanos ver as casas decoradas, vamos a varias, aquí en Castro, vamos a Guiteriz, a Outeiro do Rei, gustanos sempre collemos ideas para decorar as nosas tamén. E bueno, é unha cousa máis para pasar un fin de semana, unha tarde cos pícaros e en familia. Que che teñen de especial estas casas? Que nada, todo en general, a iluminación, as cousas feitas á man, todo, unha pasada. As casas estarán abertas ao público ata que pase o Día de Reis. A Festa das Luces converte estes días a cidade francesa de Lyon nun museo ao aire libre, con instalacións lumínicas deseñadas por artistas para billar só 4 noites. Nas rúas atopamos case un cento de escenografías innovadoras proxectadas no patrimonio arquitectónico e tamén en fontes, prazas ou rúas. O que comezou cos veciños colocando candeas en agradecemento á Virxe logo dunha epidemia transformouse nun evento que atrae cada ano a milleiros de visitantes. Luces, son e moita cor. Así foi o acendido do árbol de Nadal en Belén, lugar de nacemento de Xesús. Este evento reúne cada ano na Plaza do Pesebre a milleiros de persoas de todo o mundo.